Uy, perdona, Paula. Venga, que ya me voy un ratito, ¿vale? Vamos, vamos rapidísimo, dice Mora. Sí, vamos, vamos. Y entonces, es el barco. Y eso se va a ir. É a primeira vez que estou en Vigo desde neste ano 2024. Vimos de ter unha reunión, unha longa reunión co alcalde de Vigo, onde tratamos moitísimos temas centrados na economía de Vigo, pero tamén na economía de Galicia. E quixemos además estar hoxe aquí, quedar aquí neste punto, porque é un punto de extraordinariamente interés para todos os vigueses, porque ademais é un punto de un nudo ferroviario, algo que preocupa tamén en Vigo e en toda Galicia, todo hai que decirlo, non? Viñen nesa reunión, falei de temas onde puden participar durante estas últimas semanas de reunións intensas, bueno, o Ministerio de Transportes, o Ministerio, a Presidencia de Renfe, bueno, todo relacionado co mundo do ferrocarril, onde ademais creo que hoxe podemos ter boas vibracións, ¿no? Onde tratamos esa nova década do ferrocarril e do tren en Galicia, novos traxectos, máis plazas de viaxeiros para o arco atlántico e, en definitiva, toda a composición de como queda a rede de infraestructuras ferroviarias en toda Galicia. Non hai que esquecer que hoxe mesmo estánse executando obras por valor de 273 millóns nas intermodais de Lugo, de Coruña, de Ourense e de Vigo, e, por tanto, unha inversión extraordinariamente importante e algo que os socialistas defendemos con rotundidade e con moito fervor, que é non separar esa Galicia, loitar por esa Galicia unida e non pola Galicia de dúas velocidades. E para iso a intermodalidade é fundamental na nosa visión. Bueno, neste momento hai tres ministerios implicados, además con moita vehemencia, con moita forza en Europa, que é o Ministerio de Industria, o Ministerio de Pesca, de Agricultura e Pesca e o Ministerio de Ciencia e Tecnología. Por tanto, nese sentido, a implicación do Goberno de España é total. Ora, neste momento, se atopa dentro da axenda da propia Unión Europea. Bueno, o que votamos en falta é a presencia da Xunta. Todos teñen que empuxar nesa dirección. Por tanto, eu creo e espero, ademais, que haxa boas noticias, pero o compromiso do Goberno de España é total, o compromiso dos socialistas galegos é total, e respaldamos totalmente esa opinión que ten a Faco. Vamos a procurar todos empuxar, pero votamos en falta un pouco tamén a Xunta de Galicia, non? Non está fora nestes asuntos, non? Son os que tamén deben ocupar a xenda dun presidente. Non, as tarifas de autobús en Vigo tiveron un comportamento de subida que tiña que subirse en un contrato de 6% e subimos o autobús. Temos o autobús máis barato de España, pagado polo Concello, pagado polo Goberno de España.